lugar será un fragmento da biografía de Celso Emilio Ferreiro, onde o mundo se chama Celso Emilio Ferreiro, que publiquei no ano 2012. En segundo lugar, escollín un fragmento doutra parte da miña actividade creativa, que é a narrativa, un fragmento da novela Lapis na noite, e, finalmente, outro pequeno fragmento que, de alguma maneira, exemplifica tamén parte do meu labor como é o da crítica literaria. Entón, dou comezo á lectura do capítulo 14 da biografía Onde o mundo se chama Celso Emilio Ferreiro, publicada en Xerais no 2012. O capítulo, que é breve, titúlase Sambreixo. O biógrafo parecelle poder sobrevoar coa imaginación a vila de Celanova, e agora faino o 1 de setembro de 1979, un día que amenceu pintado de outono. Focaliza a visión nunha caixa rectangular tapada cunha bandeira azul e branca que vai e ven, que se move devagar, que por veces se oculta, por veces se ergue diante dos presentes. Distingue unha maré de xente, algúns xa perdidos na memoria 33 anos despois, pero que daquela era xente que ocupaba as primeiras planas dos xornais. Outras persoas eran amigas, familiares, xente do común. Entre os primeiros, José Quiroga, Manuel Soto, Carlos Revilla, Camilo Rodríguez, Rafael Oliver, Alejandrino Fernández, José Antonio Gurriarán, tamén Lauro Olmo, Xesús Alonso Montero, Méndez Ferrín, Valentín Paz Andrade, Laxeiro, Santa Elices, García Sabel. Parecelle distinguir tamén entre un mundo de xente a Marino Dónega, Virxilio, Buciño, Santón Risco, Piñeiro, Isaac Díaz Pardo, Benedicto, Barreiro Fernández, Xavier Pousa, Manuel María, Ramón de Valenzuela, Pérez Bellas, Mercedes Ruibal, Conde, Marino Dónega, Julio Maside, García Bodaño, Pepe Cal, García Alén, Quesada, Patiño, Acisclo Manzano, Baltar Antía Cal, José Luis de Dios, Bernardino Graña, Acal, Filgueira, Celso Montero. O biógrafo parecelle escoitar a lectura dun poema, tal vez Bande, na voz de Afonso Santalices. Oe tamén unhas palabras de Xesús Alonso Montero e máis un berro, claro e forte, viva Galicia ceibe socialista, que foi coreado cun viva estrondoso e espontáneo, seguido dun forte aplauso. Moraima quería depositar unha flor de toxo, a preferida de Celso Emilio Ferreiro, en riba da tumba, pero a tensión do momento e o rápido que foron as cousas impediuno. Farao outro día, con máis vagar, con máis tranquilidade, coa intimidade que a él lle gustaría. Gardaba no seu bolso 2 poemas de Celso Emilio Ferreiro que él lle agasallara non había moito tempo e que quería lelos alí, pero non puido. No camiño de volta a Vigo, no coche do seu fillo Luís, abre o bolso e relé os 2 poemas manuscritos. Celso Emilio Ferreiro repousa e vive neses poemas. Logo de lelos, pecha os ollos e encólleselle un pouco máis o corazón. Ben, agora, en segundo lugar, vou ler un fragmentiño moi breve de Lapis na noite, esta novela publicada igualmente en edición Xerais no ano 2018. O fragmento fala do xacarandá, que é unha árbore que de alguma maneira se ergue como un símbolo neste libro. O xacarandá do exiguo xardín que acampaba na entrada da casa de Ramiro, Tatiana e Iria era todo un símbolo mesmo do barrio. Parecía incrible como aquela árbore de gran porte puidese darse como se daba naquele anaco de terra que precedía a entrada da casa, pero así era. Para Iria estaba ligado coa súa vida, pois os seus pais o plantaran o mesmo día que ela nacera. Tatiana e Ramiro cantábanlle, día sí e día non, sendo un bebé, a célebre canción del jacarandá, de María Elena Walsh e Palito Ortega, que Iria sabía de memoria. Al este y al oeste llueve y lloverá una flor y otra flor celeste del jacarandá. Ambos os dous contábanlle, entre risos, lendas vinculadas co xacarandá nas que Iria cría cegamente e que pedía que lle repetisen unha e outra vez. Tatiana gustaba de contarlle, adaptándoa, a lenda amazónica que narraba como un paxaro fermoso que respondía ao nome de Mitu pousara un día sobre un xacarandá.
O paxaro traía no seu lombo unha muller, unha sacerdotisa da lúa que, ademais de ensinarnos como era o mundo e como debíamos de comportarnos os humanos, engadía na versión familiar que ela era responsable de velar polos 12 soños e o descanso dos nenos, e facíao con 1000 ollos desde as flores, cando as había, ou senón, desde as polas do xacarandá. Por iso era unha sorte telo ali cerquiña. Cando comezou na escola primaria, chegara un día co conto de que se unha flor do xacarandá caía sobre a súa cabeza, era sinal de boa sorte. Tatiana Ramiro dixéronlle que indubidablemente sí, e que ela tería moita sorte, porque se se puña debaixo, caeríanlle a centos. O costume do percorrido xacarandá fora cousa de Tatiana, na súa tradición familiar. Para ela, o florecemento da árbore era máis que o símbolo da primavera do outono, era un símbolo de vida. Lembráballe que somos parte da natureza e dos seus ciclos, que irá molo honor ou non. A flor, para Tatiana, inequívoco símbolo da Argentina, aínda que para outras moitas persoas este era a flor do ceibo, tinguía de lila a entrada da súa casa. E iso era unha festa, como tamén para a Iria. Era fermoso pasear uns metros por unha alfombra violeta que convidaba a deitarse en riba dela, mirar para o ceo e sentirse libre. Así fixera a Iria unha e 1000 veces. Ben, por último, bueno, como dixen ao comezo, como mostra un pouco tamén do meu labor de carácter crítico e de investigación e de divulgación, vou ler precisamente un texto que saiu publicado no xornal La Voz de Galicia o día de hoxe e que evidentemente ten que ver coa figura de Darío Xoán Cabana. O artigo se titulou Un voo de Euriolos para Darío Xoán Cabana. Biografía, un poema de Darío Xoán Cabana incluído en Cabalgada da Brétema, explica con transparencia cales foron as súas raíces, vitais e ideolóxicas, as que sempre rendeu tributo. Dedicado á súa filla Alexandra, confesa que nel inclúe algúns versos do Celso Emilio, pois hai cousas que dificilmente se poderían dicir doutra maneira. Este era, e así era, un autor dono dun talento oceánico, xeneroso e cortés no trato, constructor dunha permanente casa da nación, como afirmou a profesora Moncha Fuentes no limiar de 20 cadernos poemas 1969-2002, onde sintetiza que a súa obra poética é un paseo pola vida, o amor e a morte, e un non atopa, entre estes motivos clásicos, mellor definición para resumir o que a súa achega literaria representa. Marcha Darío deixando un legado enorme, inabarcable e imposible sequera de reflectir minimamente neste espazo, e deixa tamén unha enorme orfandade. Formo parte dun tempo en que coñecemos o Darío narrador antes que o Darío poeta, pero todo virou despois nunha espiral inacabable. Síntome prendido á sombra que proxectou Galván en Saor, tan presente en obras claves como Cándido Branco e o Cabaleiro Negro, Morte de Rei ou Cervo na Torre, ou O Cervo na Torre. Lecturas que determinaron, tal vez, unha fidelización inquebrantable á súa voz, para min, e que permanece ata hoxe, incluída a súa literatura infantil. Modulou, cando precisaba, o seu estro en libros inesquecibles como Vidas enlleiras ou Fortunato de Trasmundi, sen ignorar o engallolante libro dos moradores con ilustracións da súa filla Alexandra Cabana, ou mesmo inexplicablemente desapercibido Mitos e Memorias, do 2003, no que incorpora un monllo de relatos antolóxicos. Non houbo nada nunca que, saindo da súa imaginación, defraudase. Fose o seu esforzo en actualizar unha tradición narrativa que vén de Pondal, pasa por Cabanillas e Cunqueiro ou Ferrín, fose a súa vontade por desvelar claves do noso pasado, do noso presente ou da nosa identidade. A súa foi sempre a escrita dun virtuoso, dun amante da lingua coa que traballaba como Uribe, unha fonte de aprendizaxe continua. Publicouse hai uns días Xácome o fatalista, de Denis Diderot, en Galaxia, cunha traducción brillante, como as que subscribiu con pezas de Dante, Petrarca ou dos trovadores da Occitania, obras coas que o idioma de noso volveu refuxir da súa man. Sábado, souben tamén que Edicións Xerais ultimaba un libro ensaístico seu sobre literatura, lingua e traducción, unha achega xa póstuma coa que seguirá un pouco máis entre nós. Un día díxome que gustaba das flores espontáneas, dos pasteiros e dos voos, dos ouriolos, azucar o ceo. Os da Terra Chá e outros de Galicia toda farán por despedilo hoxe neste día triste. Moitas grazas.